Son Gloria Burromai, con 93 anos, e vivo aquí na Ranxola. Chamo-me Josefa, teño 77 anos e vivo en Ardilleiro. Son Sese, teño 52 anos e son de Santa María. Son Paula Miranda, teño 34 anos e vivo en Ponteledesma. Eu son María, teño 16 anos e son de Lestedo. Cando era nova, a mí gustábame traballar no campo. E así me enseñaron a traballar sempre no campo. A única cousa que me gustaba era estudiar. E efectivamente fui un bo estudiante na escuela. Era dos que destacaban, pero na miña casa non tiñan cartos para poder eu estudiar. Entonces non estudiei, despois mandaron a aprender a coser. Ainda non tiña 20 anos, xa marchei primeiro para Barcelona. Eu, cando era rapaza, eu quería ir coser, que había unha señora aquí. E eu, cando non chorei para que me deixaran ir, non me dejaron ir. Dixeronme que a que aprendía a coser que era unha maulona. Se vai que traballar. E non fui a coser. Pero a mí aquilo encantábame coser. E coser á máquina. Que non quería ser lax justo. Eu quería dedicarme a ir polo mar, e ver os bichos do mar e todo eso. De man, non? De llegar así. E eu, un rato que tiña de noite, desde que elas marchaban, e eles iban para a cama, eu viñame a coser. Sentía na máquina, viñan ali onde a mí. Deixa a máquina que poderlle estropear, poderlle facer isto, poderlle facer... Non me deixaba. Non me deixaba. Pero se digo que eu non sei. Todo foi traballar e acabouse. De pequena eu tiña ilusión, teño dúas grandes ilusións. Unha era ser bailarina, obviamente non cheguei a ser bailarina. E outra, pois, eu tiña a idea de querer axudar os demais. Entonces enfoquei os meus estudios hacia unha carreira que efectivamente dera axudado. Coa educación social sí que conseguín, nalgúna etapa da miña vida, facer o meu soño realidade. Actualmente non estou traballando deso, pero sigo enfocada na educación social. Nese aspecto creo que son un pouco indecisa, non teño moi claro que quero ser. Sí que me gustaría moito ser escritora, pero eso é como, bueno, un pouco fantasía porque é un pouco complicado. Pero quitando eso, igual me gustaría estudar algunha filoloxía ou dereito ou algo así, pero non teño moi claro que quero ser. A miña ilusión era de ter unha casa xa de rapaza, para mí, e nunca a tivo. Hasta que marchei por mundo adiante e a ganei para tela. Primeiro anduve por aquí como 2 anos ou así, traballando nas casas. E despois marchei para Madrid. Para Madrid xa me querían de... Bueno, xa cando empecé a traballar, os señores. Pero eu nunca salira da casa, estaba así, os olliños cerrados, non quise me ir. E despois, cando tiveron un rapaz, aquí, bueno, traballaba aquí, pero pagábame pouco, eu tiña que pagar o seguro, eu non ganaba nada, porque daquela non se ganaba. E entonces, dixen ao fillo que chamara a Madrid a ver se me querían. E entonces quixeron a Madrid, a marchei para lá. E ela quería ter paz. Estuve encantada. Hasta que me jubilei. Traballei nas casas, despois traballei facendo bolsos e neveras portátiles, depois xa conocín a Manolo, xa falamos de marcharnos para Alemania e marchamos para Alemania. Traballei nunha fábrica de facer comida, fomos de contratos, 2, e despois estuve ali hasta acabar o contrato, que era de 1 ano. Especialicei en bioloxía mariña, pero bueno, sin moitas posibilidades laborais. E despois fixen
tecnoloxía de alimentos e hoxe traballo con o Laboratorio de Alimentación Infantil, para a miña tarefa é máis ben Actualmente comercial. non estou traballando, estou opositando para educadora social. Actualmente estou estudando primeiro de bacharelato de Humanidades e levo escolarizada dende que tiña 1 ano e 3 meses. A escola foi moi pouquinho tempo, que non sei se iría hasta os 10 anos, que non sei se iría. Moi pouco tempo, eu andaba sempre no silabario. E a mí aprenderonme algo, porque quitaba eu de min as 3 reglas: sumar e restar e multiplicar, pero a min dividir, e daquela a min custábame moito, pero non me mandaban á escuela. Foi máis miña irmán do que fun eu. E había de traballar, daquela todo era no campo, ou chamar vacas, ou iban labrar, ou se labran con tractores, pero daquela eran cas vacas. E fun moi pouquinho tempo. E despois que eu, cando marchei para Madrid, que ali tive a oportunidade de que tiña tempo para ler. E eu, cando marchei para Madrid, eu soloteaba como un rapaz. E, fíjate ti, o pude eu aprender no colegio. E na casa xa nada. Non se collía un libro para nada. Bueno. E alá aprendín, ou se non leo como unha persona que está estudiada. Pero deféndome. Pero dividir non. Iso nunca me enseñaron nada a dividir na escuela. Ai, hasta os 14 anos. Mandaron-nos moito a escola os nosos pais. Miña irmán tiña para de escolarizarse e aquí todavía non había primeiro de primaria, bueno, primeiro de EGB, claro, no meu caso de EGB. Entón, miña irmán foise á aldea onde naceu miña nai, que había que cruzar o río e toda a historia. Entón, eu fui con ela, era máis pequena, pero levaronme tamén. E aí foi onde empecé, era unha escola unitaria, había os rapaces de todas as idades. Eu era un cocón, sempre fui moi tímida e costoume moito aquilo foi, pero bueno. E despois a caín forte, empezou a haber primeiro, cando a mí me tocou facer primeiro, xa había primeiro. Fixen aquí a EGB, despois marchei para Santiago, con 13 anos, eu nací en decembro, a facer o BUP. Marchei interna, que tamén foi un paso importante. Había moitos rapaces que non seguían estudiando, daquela ir a Santiago era como ir, pois non sei, ao mellor como ir ao Xacoruña, porque ou te levaba teu pai se tiña coche, que tampouco moita xente tiña coche, ou os autobuses, bueno, non che conto. Entón, fui interna para un colexio de monxas. Ali fixen o BUP, despois fixen COU, e despois fixen, bueno, estudiei bioloxía, tecnoloxía de alimentos, fixen parte de carreiras. Na Universidade de Santiago e fixen a carreira de educadora social. Eu fui para Valencia e estuve estudiando nun colegio nocturno, mas traballaba. Despois de estar en Barcelona, estuve en Valencia e facía eso, empecé a estudiar. O que pasa que, bueno, fixen un primeiro de bachiller e máis que o bachiller que había daquelas. Agora xa non tes as ilusións que tiñas antes. O que pasa nos anos xa non tes aquela ilusión. Pero daquela tiña ilusión de ler, escribir, coser, calcetar, coser e calcetar en de hoxe. Que eu fago bufandas, fago tonterías, así. Pero eso todo saleume daqui, que iso non me enseñou nadie. A mí non me enseñou ninguén. O que é a educación social, hai un gran porcentaxe de mulleres. A que pode responder? Pois o que ven sendo de sempre, non? A figura da muller está sempre vista como o coidado. Sempre foi así. Quizás esperemos que cara ao futuro non vexamos a muller como dirixida hacia o cuidado da persoa, pero antiguamente, actualmente sigue sendo a nosa realidade. Os servicios de axuda están levados a cabo por unha muller máis que por un home. E a educación social, pois, ao final, é un servicio de axuda e, efectivamente, estaba máis encamiñada hacia a muller que hacia... Non encamiñada,
había máis poboación femenina que masculina. Sí, naquelas as nenas educábanos máis para casa, para que superes facer as cousas da casa. E os nenos, pois normalmente non se preocupaban nin de ninguna cousa da casa, nin de limpiar, nin de nada, iban máis po campo, e así. E as mulleres íbamos po campo máis demais. Non. Non, os homes da casa non o fixeron. Todo fora. Pero os homes da casa non. Agora que tampouco nós non íbamos a facer as cousas moitas que facían eles. Bueno, no ámbito familiar, na casa, eu considero, o sea, eu son a maior de 2 irmáns, eu teño un irmán pequeno de 13 anos, eu son a maior. Eu considero que se ele fora unha rapaza, eu fora un rapaz da miña edad, quizás eu non participaría tanto nas tarefas da casa como participo agora. A mí dá a sensación de que participo máis nas tarefas da casa porque igual a miña forma de ser así me indica ou porque son máis maior de idade, pero eu creo que tamén é polo feito de ser unha muller ou polo feito de copiar o que fai mamá por ser tamén unha muller. E quizás se ele fose o maior, pois non faría tanto, ou eu incluso sendo a pequena, pois faría máis do que fai ele sendo Eu pequeno. teño dous fillos, unha filla e un fillo. A filla é maior que ele, levase 3 anos. Eu intentei sempre educarlos en igualdade, pero en igualdade estas cousas máis sinceras, isto o color rosa que marcas. A que ele tomara un carrito que un ano raíces e trouxeran un carrito con un muñeco negro, porque quería xa que o facía facelo todo de tacada, non? Pero bueno, sempre pensei en educarlos en igualdade, así que tal vez o meu erro máis grande é que os fago participar pouco nas tarefas, pero cando participan. Se eu traballo, o meu marido non, pois nese momento vai te tocar máis o meu marido que a mí. E ao contrario, igual, agora mesmo son eu a que está na casa, entonces son eu a que tira un poquinho máis polas labores do fogar, non? Pero os nosos fillos sí que ven as tarefas do fogar repartidas. Mamá e papá fan o mesmo. Entonces, polo tanto, eles tamén van facer o mesmo. Non me vale de nada que a nena ten 2 anos máis que o neno, pero as tarefas que fan a día de hoxe son mínimas e os dous teñen que facer as mesmas. Xa sexa a cama, xa sexa doblar a súa roupa, sea quitar un poquinho o pó, pero sí, fan exactamente O que pasa que despois tamén topas que eles non viven solo contigo, claro. Entón chegan ás veces a casa con unhas cousas que ela non tanto. El tamén está noutra edad, el ten 14. E ás veces parece que ás veces penso que non se perdeu todo aquilo de que nos separábamos homens e mulleres, que sigue todavía habendo un pouco de diferencia entre homens e mulleres, sobre todo en determinadas edades, nenos e nenas, que as nenas van xuntas só con un determinado tipo de cousas, fan un determinado tipo de cousas e eles van pois, máis ao fútbol ou bueno, a este tipo de rollos. Eu creo que os estou educando igual, pero bueno, non sei se como sociedade o estamos facendo ben. Ainda que eu pense que o fago fenomenal, seguro me la pata moito. Pero creo que nos falta todavía moito como sociedade, porque seguimos reproducindo algúns patróns que xa non tiñen sentido, que agora existiran, seguimos tendo prejuicio respecto a moitas cousas que bueno, que xa non no ámbito deberían ser. familiar, o dito, hubo que ir rompendo eses pequeniños estereotipos que a día de hoxe xa non existen. Fora é máis difícil. Si que é certo que quizás é máis difícil para o neno que para a nena, simplemente polo seu carácter, non porque sea máis difícil para o neno. Pero o neno ten un carácter máis dócil, máis sensible, e sí que lle costa un pouquiño máis romper con esa imaxe de que o neno ten que ser duro, de que ten que ser valiente, de que non pode chorar, de que os nenos levan o pelo corto, entonces el sí que lle costa un pouco máis, porque quizás sea todo o No tempo contrario. libre, moitas veces estou sola porque me gusta estar sola, leo ou escribo ou vexo algunha película ou unha serie, pero bueno, gustame moito salir cos amigos, bueno, ou vamos a tomar algo, ou a dar un paseo, ou vamos de festa. E, bueno, a verdad, creo que teño un grupo bastante heteroxéneo porque somos 5 rapaces e 5 rapazas, e a verdade que pasamos moi ben. Ai, bueno, eu cando empecé a xogar íbamos todos mulleres. Parece que eran mulleres solas. Non me acordo ben, Pero eu penso que eran mulleres. Éramos distintos porque nós mesmos, eu creo que por como fomos educados, planteábamos as cousas desde o punto de vista dunha nena ou desde o punto de vista dun neno. Entón, as nenas xogábamos a xogos de nenas e os nenos xogaban a xogos de nenos.
no colexio prácticamente non te mezclabas. A única mezcla era para que os nenos se meteran contigo, porque realmente non tiñamos... Eu non recordo unhas grandes diferencias, nin a nivel educativo, nin a nivel xogo. Si que é certo que, a ver, como todos os nenos, pero tamén ocorre a día de hoxe, por amizade, por empatía, si que eu, como nena, xuntábame cas miñas amigas. Pero non recordo xogo de nenas, xogo de nenos, únicamente pois, como agora, non? O fútbol, que está máis enfocado aos nenos. Pero si que é certo que eu como nena recordo xogar o fútbol. Entón non recordo grandes diferencias. Bueno, a veces no instituto temos debatido acerca de por que os rapaces teñen sempre un espazo fixo para xogar ao fútbol, é porque sempre son nenos, é porque sempre queren, é porque nós temos que estar ao redor, pois, contando un conto ou mirando para eles ou dando un paseo. Entón, a min pareceme que é algo como que ten unha raíz moi profunda na sociedade, que algo co que xa se nace, porque que é imposible que todos os homes nazan con eso de eu quero xogar ao fútbol e todas as nenas con eu non quero. Entón, é algo que eu penso que está xa moi metido na sociedade, que pouco a pouco pois, hai que ir eliminando ese cliché que, ao fin e ao cabo, é o que é repartir un pouco máis o espazo de lecer no recreo, eu penso. Bueno, os rapaces xogaban de outra maneira, xogaban a parte, e nós xogábamos outras cousas. Algúnas veces, había veces que xogábamos tamén todos. Aí xogábamos ás tornela. Ás tornela, xa non sei como era. Tías unha roda, e despois xogábase con pau, e tiña que ir lá con pau e outro pau, e dabas e tiña que ir ali, onde tiña a roda. Xa non me acorda. Eu considero que, aínda que ás veces non se queira dicir, pois sigue habendo pois certos estereotipos ou certo tipo de chica que gusta máis que a outra só porque a sociedade o fai así, non? Hoxe en día tamén estamos nun momento no que se empezan a aceptar máis as imperfeccións ou a lucirse con máis orgullo, pero eu creo que se ti eres alta, eres delgada e tes curvas, pero non demasiadas, pois eres máis aceptada que se non eres tan alta, eres un pouco máis ancha, e ao mellor tes unhas curvas un pouco desproporcionadas co teu corpo, e que igual pois te miran máis ou che teñen máis estima por ser con esas medidas. Eu non sentín tanta presión como penso que sufren hoxe as rapazas. A mí estou equivocada, pero... Non parecía que esas cousas non se falaban. Claro, se eras delgada eras, se eras gorda tamén. Nos meus tempos non, Teñen que ir maquilladísimas, estupendísimas, delgadísimas, que teñen que ser, para ser alguén, teñen que empezar por fora. Non, eu iso non o sentín así na miña adolescencia. Pois eu penso que sí, que están moi condicionadas por os medios de comunicación, por todo. E no fondo ti se te analizas, no fondo tamén estás condicionado, porque ao final eu salgo da miña casa para ir a traballar e pinto como mono. Cando en realidad, ás veces dime o meu fillo, pero ti por que te maquillas, mamá? A mí gustasme máis sin maquillar. Eu, porque como se fora medio desnuda, non sei, sabes? E que ao final estás reproducindo ti tamén algo que ves en eles, pero que estamos moi condicionadas nese sentido. Unha menos se plantea que antes de salir da casa ten que facer nada máis que ducharse e afeitarse, bueno, vale, e xa está. Pero ti tens que estar... Bueno, cando éramos mozas, eu non sei. Éramos todas feas, naqueles tempos. Xa non se comía como se comía hoxe tampouco. Porque a comida tamén o fai. Elas, houve un tempo que algunas non querían estar moi morenas. Querían aparentar máis finas, non sei, parecía que eran máis finas se estaban morenas. Porque como andábamos no campo... A min a regla veume con 11 anos, a verdade é que para a miña generación era bastante nova, e non o levei genial, pero tampouco levei demasiado mal, porque tiña bastante información de antes,
E no colegio, en coñecemento do medio, explicaron xa o que era, bueno, que nos iba a pasar entre certa edad. E, bueno, miña nai xa me tiña falado moito dela, explicarme do seu caso propio, e a verdade estaba bastante informada. Como era bastante nova, pois asustei ao principio, pero sabía o que era, o sea, non pensei que me pasara nada, ni nada, e foi bastante fácil. Sí, non me sentí moi a gusto, non. Non, porque eu sabía máis ben por outras compañeiras, e veume así de sorpresa e non me sentí moi a gusto, non. Estaba no colegio, e, bueno, casa de... Non me falaron disso, non. Despois miña nai falaba comigo sobre eso, e sobre que, bueno, había que ter cuidado, e esas cousas. A información previa apenas. Eu sabía que iba a pasar eso, que iba a ser como unha cousa, non sei, un antes ou despois na miña vida, porque parece que, bueno, aí cambiaba todo. Cando chegou, recordo perfectamente o momento en que chegou, sentirme sucia, porque non tiña información realmente. Non, eu non sabía o que era. Naquelo, porque a min veu uns 12 anos. Pero eu non sabía. Era moi nena. Non me enseñaban. Pois enseñan, as nais se enseñan aos fillos, pero daquela a mí non me enseñaron. Eu non sabía, naqueles tempos. E aínda se tiñas fillos, porque naqueles tempos unha muller non é como hoxe. Hoxe comen de todo, hoxe bañanse, hoxe a mí non me deixaban. Na casa non me deixaban. Nin bañarme, nin comer cousas que non podía comer. E se tiña que ir a algunha festa que non fose, tiña que ir sin que me viñera a ver. Non me deixaban. Era así, na casa, a mí tanto esta tía que se casou aquí, que era a que levara a casa, como miña nai. Entón, claro, eu criaste con xente da familia así, e das que me obedecer. Mas eu non sabía nada. Pois xa están máis espabiladas. Sí, non te debías bañar, esas cousas, pero eu despois lendo eso xa vin que eu eso nunca fixe. A min, cando me veu, estaba no último ano de escola, e a verdade é que a min, eu non lle comentara a ninguén dos meus amigos, nin sequera a rapazas, porque me daba, pois, vergoña admitilo. Entón, levaba bastante en secreto. Tampouco sei dicir como o tomarían, porque eu non llo dixera. Sí que cando fomos medrando era evidente que todas tiñamos a regla, e sí que falábamos dela. Igual en segundo ou primeiro da ESO nos daba un pouco máis de reparo, pero eu agora actualmente o tomo como algo natural. Podo decir diante dos meus amigos, sean rapazes ou rapazas, que estou ca regla ou que me vou cambiar e non hai problema ningún. Pero sí é certo que igual existe un pouco de tabú en canto non a como reacciona o entorno sobre que ti teñas a regla, sino a como de insegura te podes sentir ti polo feito de tela, e que igual non te comprenden ou que lles parece algo raro, pero eu creo que cada vez se está normalizando máis. Que non houbera que decir que era, pois, como está ca regla ou... que non se fixera este tipo de comentario, porque iso é unha tontería. Quero decir, dita os homens tamén teñen malos días, non? En fin, está femenina, dicía un jefe meu. Estás femenina, pensando, non? Para dicirche de unha maneira graciosa que estabas ca regla, claro que... Pois a miña primeira menstruación foi con 14 anos. Como veo esa información? A ver, por suerte son a segunda de 3 irmáns, entonces non era un tema que a mí me pillara por sorpresa. Sí que é certo que os meus pais sempre tiveron un pouco de recelo de falar sobre esas cousas, non? Pero pola suerte de ter unha irmá maior, eu xa sabía o que supoñía ter a menstruación. Entonces, o primeiro día en que me veu a regla, non o pillei por sorpresa, nin con medo, nin con recelo. Simplemente foi como, bueno, empezou, ala imos. Que ocorre? Así como unha o pode levar moi ben,
na súa casa, no seu entorno, sí que é certo que naquela época ter a menstruación cando ibas ao cole ou cando facías algunha actividade sí que era máis complicado. Os nenos non metíanse contigo simplemente por notar a compresa ou por simplemente ter que correr e doerche os peitos. Bueno, despois eu creo que se deberían tomar outras iniciativas para normalizalo máis. Eu, por exemplo, en algunhas cidades europeas ás que viaxei, pois nos baños había cestas con compresas, tampóns, por se alguén necesitaba, lle facía falta, e non fora algo secreto ou se producira unha urxencia e non tiveramos nada a facer. Pois mirade, a miña nena e o meu neno xa saben o que é a regla, xa saben por que as mulleres teñen que tela e xa saben o que ocorre cando unha muller deixa de tela. É verdad que non teño que explicarllo acorde a súa edad. O día de mañán pois explicarelle un pouco mellor, pero o que é xa o saben. O tema do sexo no meu ámbito familiar pois sí que era un tema tabú. Era algo que cando falaban os maiores os pequenos non podíamos escoitar, non? Ben é certo que, bueno, a medida que vas medrando, o que pasa é que xa as primeiras experiencias xa chegan. Unha vez que ti te involucras no tema de sexualidade, ti xa viviches o mellor, non, al menos na miña experiencia, xa viviches un tema de sexualidade. Entón, sí que pola miña parte, no ámbito familiar, sí que faltou unha conversa, vamos a sentarnos e vamos a explicar certos temas. Entón, a miña información viña coas amigas, pois mediante, bueno, sobre todo a amizade, non? Non, era tamén un tema tabú. Eso non se falaba, era como ademais o sexo estaba moi unido, estaba moi visto desde o punto de vista religioso, entón parece que o sexo solamente existía despois do matrimonio, tampouco se falaba deso. Sí que tamén, igual é un pouco forte, pero bueno, supoño que lle pasaría a todo o mundo. Parece como que o sexo estaba feito para que disfrutase o home, a muller era como alguén que, en fin, a mí non me falaban de sexo prácticamente. De feito, bueno, a primeira vez que lle preguntei a miña nai o que era, o que pasa que me empleei unha palabra, era unha nena moi pequena, e pregunteille que era foder. A bronca que me caeu foi do 15, non me explicou, por suposto, que era aquilo. Pero bueno, do sexo non se falaba. Eu creo que hoxe en día estamos bastante enterados, en parte porque a veces se imparten algunhas charlas nos institutos e así, en parte porque nós tamén temos moita información ao noso alcance, temos internet, hoxe en día o sexo non é un tabú en ninguna serie, ni ningún libro, e trátase de forma natural, en moitos libros e así, pois explícase perfectamente e é entendible. Si é certo que ao mellor falta un pouco máis de información en canto ao tema de relacións sexuais entre parellas non heterosexuais, pero eu creo que para xente que é heterosexual pois sí que está enterado do que supón pois o sexo con protección ou quedarse embarazada. Nos non tiñamos nada disso. Era unha cousa que nin se falaba, era unha cousa que quedaba reservada aos maiores, vamos, non se contaba ningún chiste de sexo diante dos nenos, ou polo menos esa foi a miña experiencia. Tiña 24 anos cando caín en estado. E non me pesou nada quedarme solteira. Nada. E cando tivo, non me fixeron mala vida na casa, que a min apreciaronme como sempre, porque naqueles tempos era unha vergüenza. Sí, o que me fastidiaba moito é que criticaban as mulleres por moitas cousas que sin importancia e os homes podían facer todo. Había cousas que para eles non eran nada. E, sin embargo, as mulleres non podían facer calquer cousa, e recortabanche máis. Podían eles... tiñan outra libertad. Nos meus dous embarazos, podo decir que teño experiencias moi diferentes. Coa nena, que foi a primeira, eu quedeime embarazada con 26 anos. Daquela, moita xente me decía que tola estás, és unha nena, donde vas, pero estás arruinando a túa vida, cando en realidade eu sentíame moi feliz ca miña decisión.
e sigo estando moi feliz ca decisión que tomei nese momento. Como me sentín durante o embarazo? Pois xa vos lo digo, ca nena dunha maneira e co neno de outra. A miña experiencia coa nena non a tiven dentro de España. Eu vivía en Austria e todo o meu embarazo vivino ali. Ali cuidan moito a muller e moito o embarazo e moito o neno. Entón sí que é certo que como muller embarazada me sentín moi protexida en todo momento. Moitas ecografías, moitos controles médicos, calquer cousiña que tiña alguna doenza, preocupación, os médicos, enfermeiras sempre estaban aí agardando, coidándote e sempre había unha sonrisa, sempre había un consuelo, non? En cambio, con neno foi moi diferente. Ves unha realidade no que nos atopamos moitas mulleres aquí en Galicia, non? Pois as revisións médicas son a moito pesar, pois longas, cada 3 meses. Nese momento, se non vas pola privada, pensas de todo, irá ben o neno, non sei, encontraste con moitas dudas que ou tens que pagar ou non son resoltas. E ao que soubo que eu estaba embarazada, pois el, claro, souberon os pais dele, e el, porque era pobre, eu, non o deixaron casar comigo. Dixeronlle que se casaba comigo, que non lle deixaban herencia a ele. Entonces ele olvidou. Con neno, o dito, foi diferente, foi máis duro. Incluso eu sufrín un período de ansiedade, tiña moitísima presión no que é o baixo útero. Eu nunca pensei que o meu embarazo fora adiante. E o único que me decían era: "Te tes tonterías, non é nada, vaite para a túa casa". Eu iba cas miñas tonterías para a miña casa, pero preocupada porque pensaba que iba a sufrir un aborto. E eu na casa, daquela sí que afrontábamos as mulleres, porque ali, home, se tiña que vir un médico, viría, pero... E dixo a mamá: "Tes ruda?" Dixo: "Sí." Pois agárrase e calientas un pouquinho de aceite que lle vamos a dar unhas frejas de rude de aceite. Pois cousa máis boa. A min, conforme me dou as frejas, así romperon as aguas e naceu o rapaz. A las 2 de la tarde. O rapaz naceu ás 2 da tarde. Era máis feo. Tiña un pelo grande, despois moreno, que ten un cutis blanco. Agora xa non ten tanto, pero eu ten un cutis. Ten unhas pernas blancas de andar co pantalón tamén. Bueno, pero de pequeno era máis feo. E así o criei, o rapaz. E naceu o rapaz sin ir a médico ni nada. Porque eu xa as patatías naqueles tempos. Bueno, hoxe tes un crío, bueno, calquera que sea, vas con médico, que non se ten na casa. Pero daquela aguantabas. Co tema relacionado coa violencia de xénero, baixo a miña opinión, eu penso que houbo sempre. Que ocorre? Penso que a muller de antes, o que vivía na súa casa, quedaba na súa casa. Era como un pouco a educación da muller era: tes que vivir para servir, non? Primeiro sirves aos teus pais, cando eres nena. Cando xa non estás os teus pais, vives co teu marido, sirves o teu marido. Despois chegan os fillos, sirves os teus fillos. E despois xa veñen outra vez as persoas maiores. Coidas os teus pais, coidas os teus sogros. E creo que por esa enseñanza de ter que servir, a muller de antes calaba todo o que lle viña encima. E ainda por riba tiña que mostrar unha sonrisa cara ao exterior. Non significaba que fora feliz, o que pasa que tiña que facer que era feliz. Entonces, por suposto, creo que a violencia de xénero existiu sempre. Creo que hubo maltrato, creo tanto psicológico como físico, pero creo que o sufrían en silencio. Existiu violencia? Eu creo que sempre existiu a violencia. Vamos, é que estaba aí. Porque a forma de comportarse dun home con unha muller
que pois, unha muller resolutiva, pois, miña abuela era unha muller resolutiva e tal, pero bueno, o meu abuelo nunca lle fixo nada, vamos, pero sí que había esa relación como que ele era o que tiña que estar a gusto, que ele chegaba cansado, era o mellor que viña de traballar con unha mula, pero o prioritario era ele. E supoño que en moitas casas eso levábase a outros extremos. Unha cousa que me impresionaba moito porque sempre conocía xente que trataban mal as mulleres, hombres que trataban mal as mulleres, antes aguantaban moito, había moitas que lles daban palizas e aí andaban, e sometíanse. E agora, claro, o exigir cada un os seus direitos, que está moi ben, pois os homens que están con esas ideas de dominar, pois non están de acordo. Que sepa eu, nunca pasara iso. Porque eso en algúns tempos non pasaba. Despois había outras violencias, que non sei, ao mellor non as consideran violencias a xente desa idade, porque era o natural. Vale, entonces, pois a muller era que facía isto, outra muller en Galicia sempre foi unha muller que tuvo que apechugar con todo, eles iban como un pouco máis por libre, pero eu penso que nesa propia relación existían violencias, bueno, verbais, psicolóxicas, moitas Que veces. falla? Realmente que non o sei. Non sei se a educación, se a comunicación. É que non o sei. Non chego a comprender. Pois eu creo que o principal na escuela e nas casas os pais como educan os fillos. E despois, pois, as mulleres que teñen que mirar a quen se arriman tamén. O que pasa que, non sei, porque a hora de empezar unha relación moitas veces pareceme que se debía mirar, que as persoas, tanto homes como mulleres, debían mirar un pouco de conocerse antes. E o que sí que é un pouco sorprendente é a relación que establecen agora mesmo, falo desde o punto de vista da adolescencia, porque teño os meus fillos adolescentes, pero que se asuman determinadas cousas hoxe en día como normales, ou, bueno, ás veces, eu que sei, o control que un rapaz ten sobre unha rapaza cando son parella, ou que se asuma como normal eso, ese control, ou que se considere positivo, porque, oye, porque mira, porque me quero un huevo, porque, a ver, queres saber onde estou, non lle gusta que me poña minifalda cando, en fin, que esas cousas, eu penso que son o xermen da violencia futura. Sendo violencia en si mesmas, porque ao final, ou desigualdade, a mellor unha palabra non é violencia, non sei, pero asumir eso como natural ou como bo, en algún momento, eso é o xermen de algo que ao final estás asumindo como normal algo que pode acabar. Que se xunten, que fagan o que queiran, eso, pero eso de matar, eso non se diría. Fallan as mulleres tamén, e fallan os homens, está claro, falla a sociedade. É que eso, claro, habería que empezar por a educación dos rapaces e das rapazas. Cando digo rapaz, bueno, sí, a linguaxe tamén é así, non? Pero habería que empezar por aí, porque senón non vai a cambiar nada. Vamos a seguir igual. De feito, seguimos igual todos estes anos. Antes con menos mortes, tal vez, ou non se sabía, ou había menos mortes, efectivamente, pero porque a muller era moito máis sumisa, ou aceptaba e acataba aquilo, socialmente tampouco estaba ben visto que era, en fin. E agora, pois, bueno, xa vemos o que pasa. E entón, aí, que pasa? Que hai algo que non cambiou realmente. Algo que estamos facendo mal todo este tempo. Penso que pasa pola educación dos nosos fillos. E a nosa propia actitud, Porque eu escoitei a mulleres da miña idade decirme que o teu home moi bo que che deixa salir, sin ir el. Sabes, un home moi bo que me deixa salir. Que centela, Entonces, creo que nos falta moito. Pois, bueno, como muller do día de mañán, eu desexaría, pois, máis igualdade, supoño que é o que queren todas. Estou vendo que estes últimos anos cada vez hai máis manifestacións, máis actividades, máis iniciativas a favor da muller para igualar a súa situación de par do home,
pero eu creo que hai que, non sei, como actuar máis, como máis desde dentro, se eu vexo que hai poucas mulleres en postos de poder, sí que se están producindo melloras, pero poucas presidentas coñezo. Bueno, eu sei que a fenda salarial existe a día de hoxe, sei que a sociedade ten, pois, é unha sociedade patriarcal que ten pois clichés machistas que se nos trata como, en parte como se nos leva tratando toda a vida, facendo chistes e así, aínda que a nosa situación mellora, pois eu creo que aínda nos queda bastante. E creo que nós, as mulleres, temos que poñer moito da nosa parte, pero eu creo tamén que os homes e o resto da sociedade pois, tamén nos teñen que axudar, porque é algo que temos que acadar todos. Se ven é que nós somos as protagonistas e somos nós as que temos que conseguir, pois necesitamos máis apoio, porque senón é imposible. Bueno, o meu futuro era que se levaran todos ben e que non houbera cousas destas. Que era o meu futuro. Porque, bueno, non sei. Non compre máis que pasa por un. Cousas que... Bueno, non sei, non se me podo explicarme mellor. Que non haxa que diferenciar home e muller, presentouse unha muller ou presentouse un home, unha persona que máis dá, o que sea, que seamos efectivamente iguales. Porque eu ás veces, sei que queda feísimo decir eso, non é unha cuestión xa só da linguaxe, nin de... Non, é unha cuestión de que todos seamos iguales, que non haxa, que rompamos ese planteamento que temos e que non haxa diferencias, que non haxa ninguna barreira. Que, bueno, que as mulleres que se valoren e que cada un no seu sitio bueno, que se respeten, que haxa un respeto ambas partes e que haxa paz no mundo entre as persoas, nas familias, en todo. A mí que me gustaría que fóramos iguales, que non tuvéramos que falar deso, porque non existira, pero, bueno, xa sei que falta moito, pero que non existira, simplemente que non Eu existira. tanto para min como para o futuro, xa sexa a miña filla, a miña veciña, para todos e todas. O que quero é igualdade, o que quero é salir á calle, non ter medos, que sea de noite, non ter medos. Decir, vou tomar algo, non vaya sola, non, vou sola porque non teño medo. O que quero é iso, é igualdade, liberdade, Que nos relacionáramos como iguales e xa está, non hai moito máis que pedir. Eu creo que eso sería o ideal, como muller e como nai dunha muller. Non? E como nai dun home tamén, que seamos iguales, pero de verdade.